Hoxe é evidente que non podo deixar de referirme a un problema que está tendo alcance mundial, que é a situación derivada dos problemas das centrais nucleares en Xapón. Nós, quero que saibades, enviamos como Bloque Nacionalista Galego unha carta ao embaixador de Xapón, solidarizándonos desde logo, facendo nosos os problemas dos seus habitantes neste momento. Eu quero decir tamén que é o noso maior desexo, e o decimos de todo corazón, que o problema nuclear, por decirlo así, que está pasando ese país non teña consecuencias para a poboación. O gallá poidan controlar o que hoxe parece, dende logo, unha posibilidade de tragedia tremenda, pero nesta situación, e non desde logo por oportunismo, seguindo senón o noso plantexamento histórico dende non xove nuclear a loita contra os vertidos na foxa atlántica, etc. É dicir, a posición histórica do Bloque Nacionalista Galego, si convén decir que nucleares non gracias. Si convén decir que Galiza ten que seguir sendo territorio desnuclearizado. Non deixa de sorprender que onte unha proposta de resolución nese sentido, presentado no Parlamento Galego, no marco do debate do Estado-Nación, fose votada en contra, unha proposta do BNG nese sentido, fose votada en contra por Partido Popular e Partido Socialista. Por certo, contradicindo votado nese mesmo Parlamento no ano 2006. Que o saiban, nós seguiremos levando ese debate ao Parlamento e seguiremos, dende logo, afirmando que afirmamos: nucleares en Galiza non. Tamén nos concellos levaremos mocións aos concellos, daremos este debate e, dende logo, nos invitamos a todos os grupos políticos a poñerse de lado das necesidades reais da xente, non dos intereses dos lobbies, das eléctricas, das grandes compañías, que son os únicos que están interesados nesta forma de producir enerxía.